Son Emilio Graña, son o responsable local do Bénega de Sada. Eso, desculpade o retraso, a ver que o problemas para chegar o primeiro ponente e que desculpe, que chegará un pouco máis tarde, entón cambiamos un pouco a orde da charla, pero bueno, creo que vai ser interesante igual. A idea que temos dentro do bloque de Sada un pouco empezar a difundir unha serie de proxectos ou de iniciativas que temos en torno á recuperación de moitas das riquezas que ten Sadas que están esquecidas ou mal gestionadas ou abandonadas, non? A nivel online, durante a pandemia estivemos facendo charliñas e tal, e a idea é, máis ou menos, ter unha charla ao mes sobre este tipo de propostas do que queremos facer na política local desta. Hoxe vamos falar dun dos emblemas da nosa vila, da Terraza. En próximos eventos, sí que estamos, ademais, algúns de simpatizades, ou sodes militantes, ou polo menos nos coñecedes. Entón, sí que calquera tema que vos que interese falar ou que difundamos as iniciativas que ten o blog, estaremos encantados de escoitarvos. Vale, as redes sociais para falar con nós ou que estimedes, pero en persona. Que máis cousas? En próximos eventos, ideas que temos e que vos solto así un pouco improvisando, sí que intentaremos tratar o tema de Mercedes, vai falar agora seguramente deso, do Museo Carlos Maside, que está tamén abandonado, xa fixemos unha concentración e unhas das xoias tamén de Sada que está aí esquecida, abandonada, mal gestionada, non sei que queda mellor. Despois, a Asociación sobre Picallo está facendo un estudio de castros que hai en Sada para recuperalos, para un plan de restauración e de posta en valor, non? E tamén temos en mente un par de problemas potentes que temos tanto en Sada como na Bisbarra, que é o transporte público, e outra cosa que temos por aí tamén que nos gustaría falar máis adiante será a posta en valor de tanto das Brañas como de outras zonas que ten Sada que teñen moito valor ambiental, vale? Pero bueno, só vos iremos informando de próximos eventos, algo para ser algo semellante a estos, semipresencial ou así deste estilo. Sen máis, bueno, non creo que non fai falla que vos la presente, Mercedes Queixas, a deputada noso deputado no Parlamento, que defende un montón de iniciativas a prol de Sada e de eventos importantes ou de puntos importantes que hai en Sada a defender no Parlamento. Neste caso, se ten presentado moitas iniciativas con respecto a Terraza, e, sin máis, despois Abel, cando chegue, espero que chegue, e vos contará un pouco tamén unha parte bastante interesante que é a historia, toda a historia desde que a Terraza se trasladou aquí e todos os eventos que hai alrededor deso, que é moi interesante, creo. E, sin máis, vos ir con Mercedes, que vos contará as iniciativas que está tendo e que está levando a cabo o bloque no Parlamento para a posta en valor desa xoia que temos aí modernista e que está desvaecendo e perdéndose. Quito entón isto, non? Para que se explique mellor. Pois moi bon será. Moitas gracias por vir, gracias por organizar, que é sempre o máis complicado, por introducir. E tamén eu quero pedir disculpas pola demora en empezo, porque somos xente moi puntual, moi seria, moi puntual, ainda que ás veces veñen así imponderables que alteran as circunstancias e a organización. Entón, a ver, primeiro iba a facer unha contextualización e unha explicación realmente do que históricamente representa un edificio como o que temos aquí, en Sada, na praza, evidentemente unha autoridade para dar conta de todo iso, moito máis que a mí, desde logo, e eu un pouco pues, ia concretar o que o traballo máis de implicación política, de responsabilidade política, que é o que me toca a mí como diputada no Parlamento.
Eu estou encantada de que Sada me dea moito traballo para facer no Parlamento, porque iso simplemente é a prova das necesidades que ten Sada en todos os ámbitos. E, evidentemente, con toda a honestidade e con toda a miña capacidade, con toda a miña implicación, aí estou e aí estarei e defenderei Sada o mellor que poda. O certo é que tamén facilita moito saber que hai xente que axuda, que colabora, que apoia o meu traballo, como eu sinto sempre en Sada, por tanto tamén o agradezo, porque sempre hai un apoio continuo, constante, un diálogo permanente, que é o que fai que se construa un equipo humano e que iso axude a que os traballos vayan para adiante e que tamén se vayan conseguindo os obxectivos. Ben, eu entro en Sada con dúas miradas sempre. Eu son da Coruña, afortunadamente, Sada para mí é un lugar próximo do meu círculo vital. Cando entro en Sada, entro evidentemente inevitable, con dúas miradas, unha mirada cidadá, de muller que entra en Sada e observa a Sada, e tamén unha mirada política, que é a que me corresponde, agora moito máis da que antes cando visitaba Sada. Son dúas miradas que digo que non poden camiñar libres, sino que confluen no que eu entendo que é a responsabilidade cívica, que é que eu entendo a vida así e que temos que ter as persoas. Comprometernos co noso medio, comprometernos co territorio, comprometernos coas persoas que dan vida a ese territorio. Entón, digamos que un pouco as miñas palabras confluen desas dúas miradas. O que eu vexo cando chego a Sada, neste caso que nos ocupa a terraza, pero non únicamente, Os noutros momentos seguen sendo formes, seguen sendo un tema que até que nos sigamos non imos parar, a declaración BIC do Museo de Arte Contemporánea Carmen Maside, pero é evidentemente no Irás, até agora o compañeiro deputado Luís Barate evidentemente defendido todo o que ten a ver coa recuperación, coa dignidade que representa recuperarnos o Pazo de Meirás, e ainda temos que seguir agora tamén con todo este tema do BIC, a biblioteca, a Almazán, que hai moitas cousas ainda que hai que seguir defendendo para que a recuperemos con calidade plena e con total plenitude, pero nos outros momentos teñen sido cuestións referidas recentemente ao centro de saúde, porque se precisa tamén outro centro de saúde noutro lugar que facilite, que non sexa un impedimento, cando xa estás enfermo e da por riba, ter todos os hándicaps que ten o que ten aquí neste momento, ou, todos, calquera tema que sexa necesario levar, mas hoxe temos que centrarnos nese edificio tan emblemático que ademais encontramos de cheo cando entramos en Sada, como é o edificio da terraza. Eu creo, cando miro a terraza, recoñezo que vexo un pouco unha metáfora do que é a situación do patrimonio colectivo que temos no país. O Gallafos a terraza, o único edificio emblemático e como reconocemento, incluso con catalogación de protección como un BIC, que está nesas circunstancias, Infelizmente, este ano e pico de legislatura, xa me aprendeu que temos unha situación de abandono xeralizado por parte do goberno do Partido Popular do que é o patrimonio colectivo. Iso tamén quere dicir moito, é unha marca dun tipo de goberno, dunha maneira de ver a política e dunha maneira de comprender a protección do patrimonio e a protección do territorio, é dicir, a protección do país. O patrimonio colectivo correspóndenos a todos, herdámolo e temos que asegurar que vayan a herdar as outras xeracións. Entón, aquí representa un pouco esa deixadez, ese abandono e ese non entender o patrimonio como o valor que necesita e como ese valor engadido que se lle achega aos lugares onde está. Neste caso, un patrimonio colectivo, cultural ben cuidado, só pode ser bo, só pode ser beneficioso para ese lugar. Entón, eu creo que aquí eu valoro dous obxectivos, no traballo tamén político. Primeiro, recoñecer o valor patrimonial, que para mí é valor humanístico e o valor artístico, e o valor económico tamén, claro,
E, sobre todo, creo que é o máis importante desde a perspectiva social non normalizar o abandono. Ver iso aí todos os días non pode significar nunca que asumamos que é normal. É un deterioro, hai que transformar, hecho que hai, non? Que dicimos, en absoluto. Iso non é normal, o patrimonio hai que cuidalo, o patrimonio hai que protexelo, hai que investir en patrimonio, non é gastar, hai que investir en patrimonio, porque é logo un ben que retorna ao conxunto da sociedade, a mellora do territorio, a calidade de vida das persoas, que evidentemente non está igual nun entorno cuidado, nun entorno que ten valor, fai-nos sentir moito mellor que nun entorno degradado, eso entendo calquera, non? Entón, para mí é moi importante non normalizar, por máis que intenten, o abandono do patrimonio. Temos que sempre actuar e reactivarnos para actuar contra ese abandono que non deixa de ser algo propositado, non? Eu, cando vexo o territorio, o espazo, a mirada dos espazos, o espazo común, máis que o espazo de todos, non? É unha especie como, vexo como un álbum fotográfico colectivo, non? Igual que nos gusta ter os nosos álbuns persoais, a fotografía persoal, familiar, non? Que se vai vendo pues, de onde vimos, non? E, por tanto, como nos imos construindo, como imos avanzando. Eu creo que o patrimonio cultural é ese álbum fotográfico colectivo que nos di de onde vimos, que tipo de comunidade, que tipo de cultura, que tipo de como somos, e, por tanto, tamén que responsabilidades e que obrigas temos agora no presente, igual que outros que tiveron antes e que non os deberemos para o futuro, non? Benvido, ben? A terraza no imaginario de Sala. Eu creo que é inevitable calquera persoa que non viva aquí, por suposto que vivan aquí moito máis, non? Pero que non vivamos aquí e que se nos mencione Sala, e é imposible non adjudicarlle rapidamente a imaxe, o imaginario alrededor da terraza. Pero, evidentemente, queremos outra terraza, queremos o que lle corresponde a un edificio da singularidade deste, non? Un edificio histórico, máis de 110 anos, que está enxada dende máis ou menos o 1920, non? Que é altamente simbólico tamén, cronolóxica e históricamente, non? Un edificio que xa estivo sometido a cambios, que xa tivo diferentes etapas, mesmo espaciales, non? Non naceu aí, deu da Coruña para aí, e logo tivo ao longo da súa vida etapas, usos, funcións, dimensións, estruturas diferentes, pero é dicir que é o produto dunha singradura, dun camiño, dunha evolución. Por iso digo do álbum fotográfico que me recordo, non? Porque como a evolución tamén do colectivo, non? Do que somos como comunidade e como povo. Evidentemente, calquera que o vexa adiante sabe que iso é unha xoia, sabe que iso é unha falla patrimonial, que é un dos grandísimos representantes e dos pouquísimos que nos queda do modernismo, esa época absolutamente esplendorosa, rica, culta, vizosa. A mí sempre me recorda, cando vexo na terraza, sempre me recorda o entorno da Praza de Lugo da Coruña, onde tamén seguimos conservando, nos seguimos a descontar unhas fachadas, unhas edificacións que tamén son modernistas, son de principios do 20, non? E dis que, non sei, que altura, non? Que calidade ten este entorno, que maravilla mirar o que ben te encontras, non? Porque aprecias ese gusto refinado, non? Esa clase que é o que temos que cuidar, non? Como decía, representa etapas diferentes da historia e eu creo que agora nós temos un papel moi importante. Temos o papel de resolver o reto do futuro. No edificio da terraza, como no conxunto do tempo que nos está tocando vivir, non? Nesta sociedade. Hai que resolver ese reto do futuro e facelo acorde co un proxecto visto desde o presente. Evidentemente, non podemos seguramente repetir os usos, funcións que tivo até agora, porque agora as necesidades son outras, as ofertas son outras, e o valor dos espazos tamén é outro, e o nivel de protección tamén, pero creo que temos ese reto tamén bonito por diante, de decir, queremos que a terraza estea en boas condicións, que se recoñeza ese espazo, ademais, público, de carácter sociocultural, que xa ten reconhecido no Peixón de Sala, por tanto, que sexa un espazo útil, habitable, sereno e práctico para o conxunto da sociedade. Non creo que é un reto bonito que se socialmente nos implicamos, estou segura que podemos conseguir. Que é a terraza agora?
un BIC, é un ben de interese cultural, é un ano 20, eso é moi importante, conseguir ese recoñecemento, que, por certo, chegou en extremis, que cousa rara, non? Despois de ser vinculado ao expediente no ano 18, e hai 24 meses de prazo para poder resolverlo, se non decae, pero chegou, afortunadamente chegou. O cal, levamos 2 anos, que se non recordo mal, fora tamén en xaneiro, levamos aí xa 2 anos con un edificio que está protegido, que ten unha declaración de BIC. Por lo tanto, xa está. É dicir, hai que actuar porque ten un nivel de protección. Iso é o que nos urxe. É dicir, poñer en práctica o recoñecemento que xa ten. Xa uní a declaración BIC desde hai 2 anos. En que situación está? Pois con unha concesión que está rematada e que además non ten posibilidade de prórroga porque xa se cumpriron o tempo máximo, o 75. É dicir, esa etapa, antes que falábamos de que tivo varias etapas, varias vidas, non? 7 me parece, non? Que se fala de 7 etapas. Esta tamén xa caducou, pechou. Hai que pechar a porta e hai que abrir unha porta nova que é a que nos toca abrir a nós. Onde está ubicado? Pois é unha construcción nos terrenos que forman parte da son propiedade do Estado, non? Que están en territorio, en dominio público marítimo e terrestre, non? Por tanto, hai aí un responsable, non? Un titular e un responsable, non? Que ten que actuar, evidentemente, porque ten un BIC, non? Ten unha propiedade que está protegida por a Lei de Patrimonio galega. E que máis vemos? Porque isto mellor pois, non se sabe, non? Pero o que si sabemos todos é que está nunha situación de abandono que compromete a súa propia existencia. É dicir, precisamos de urgencia que se aplique ese ben de interese cultural, esa catalogación, que se protexe e que se actúe sobre ele, para que sigamos gozando dele pues, con todo ese esplendor que ten esa arquitectura que é absolutamente singular. ¿No? De feito, na declaración BIC, literalmente di cousas como que representa un caso único de conservación do modernismo. Pois representa un caso único, temos que mirar de cuidado. Xa que o temos que conservarlo para que siga sendo ese caso único. ¿No? Igual vai dicir en outro momento que é un supervivente único e singular. Un exemplo de arquitectura recreativa ligada ao ocio que sobreviviu á desaparición case absoluta dos seus coetáneos. Estamos ante un exemplar dunha mostra única, por lo tanto non cabe ninguna outra opción máis que responder a esa catalogación de ben de interese cultural e protexelo, conservalo e darlle esa nova vida útil para as persoas de Sada e espero que tamén para as veciñas próximas da comarca que queremos seguir vindo para darlle pues, o uso que agora mesmo se está reconhecido no Pexón, que non é hosteleiro, senón que é sociocomunitario, non? Cultural. Ben, que hai que facer entón? Que iniciativas son as que nos estamos xa desenvolvendo, que xa están registradas no Parlamento e que levaremos a súa defensa, ou ben ao pleno, ou ben á Comisión de Cultura? Primeiro, hai que facerle cumprir ao Estado os deberes que lle corresponden como titular. Aí hai unha responsabilidade e a Xunta ten que exigir ao Estado que cumpra a Lei 5 de Patrimonio Cultural. Ese é o primeiro. Esa é a primeira demanda que nos facemos. Non? E que máis pedimos? Acordar, e aí sempre entendemos que a Xunta de Galicia ten que liderar ese proceso, ten que actuar de eixo, de comunicación e de coordinación, acordar logo un convenio interadministrativo, Xunta de Galicia, Estado e Concello de Sada, para afrontar a restauración. Evidentemente, hai que negociar, hai que chegar a un acordo, hai que levar, hai que consensuar, e as tres, entendemos nós que as tres administracións teñen que valorar ata que punto cada unha pode afrontalo, porque evidentemente partimos de realidades económicas tamén moi diferentes, pero hai que ser responsables, hai que corresponsabilizarse e hai que colaborar para que se restaure e para que este en condicións óptimas, como estamos, por exemplo, nesta capela de San Roque, que evidentemente ten un uso completamente diferente a como foi concebido, pero o apoio, o cuidado, a protección, a restauración, agora é un espazo multifuncional e que podemos
encontrarnos as persoas e podemos facer actividades de todo tipo. Esas son as iniciativas en modo de proposición de lei que xa temos registradas, insisto, e que levaremos inmediatamente, en caso sexa posible, ao pleno ou a comisión, preferentemente a Comisión de Cultura, para intentar conseguir este acordo, que a Xunta lidere esta capacidade de comunicación, de diálogo e de consecución para preparar e ter ben conservada a terraza. E xa para rematar, e deixarvos con a ver, que sí que sabe moitísimo todo sobre a terraza, entre outras moitas cousas, eu creo que Sada ten que ser consciente e debe reivindicar tamén socialmente, por suposto, dentro do compromiso político, ten que reivindicar o inxente valor patrimonial que ten este concello. Porque só pode ser un punto forte para o propio concello, para a vida das persoas no concello, pero tamén para o conxunto das persoas que queremos vir e sabemos que temos que vir a Sada porque hai un valor patrimonial inmenso. Vir a Sada é percorrer dende o século XIX a todo o século XX, dende o patrimonio, incluso outras etapas, pero só para facer así como un pequeno percorrido, por suposto Meirás, con todas as significacións que ten Meirás, a terraza, evidentemente, e o Museo de Arte Contemporánea Carlos Basile, é dar un paseo por todo o século XIX e o século XX. Eu creo que iso é unha xoia, unha alfaia que ten Sada e que non creo que haxa moitos máis sitios que ten. Realmente é un valor potencial que eu creo que só pode ser positivo para Sada e para os habitantes de Sada. Por iso, eu, desde logo, desde o negar todo o compromiso para seguir co traballo que estamos facendo coa reivindicación do BIC para o Museo Carlos Basile, que iso sí que xa o levamos como mínimo en 2 ocasións, tanto a Comisión de Cultura como a Pleno, porque é a incoación do BIC, foi unha demanda no Parlamento, xa de hai, agora xa non sei se hai 11 ou 12 anos, o cambio de anos xa me perdí, debe ser 11 ou 12 anos. Hai un acordo do Parlamento que dixo que había que iniciar a incoación do expediente BIC para o Museo Carlos Basile, e non se fixo. E non foron capaces de explicarme por que non se fixo. A min e os conxuntos de galegos e das galegas, que non foi unha conversa pública, foi nun pleno do Parlamento e foi nunha comisión. Non se sabe por que non se fixo. Vale? Pero nós seguiremos insistindo porque iso é o que conseguir. E hai que conseguir que o museo abra, porque temos aí toda unha parte do noso século XX, a segunda metade do século XX. Entón, é fundamental que iso se recupere. Non pode estar, o noso patrimonio cultural non pode estar pechado por unha persoa, non pode estar secuestrado. É patrimonio colectivo. E temos o dereito, a cultura é un dereito. E temos o dereito a vivir nela e con ela. E a aprender con ela e a formarnos como persoas e como povo. Por lo tanto, todo o compromiso para seguir até que o consigamos. E aquí temos un apoio moi importante no conxunto da sociedade, pero sobre todo quero citar, por suposto, a Asociación de Marxo Articallo, que está facendo de motor continuo e quero recoñecer todo o apoio e toda a axuda en todos os sentidos que eu mesma recibo para seguir con este tema no Parlamento. Por suposto, levaremos inmediato tamén este compromiso coa terraza. Non podemos seguir asistindo á crónica dun desastre anunciado, porque claramente se ve tal como está esa construcción, e por suposto tamén a respecto de Meirás tamén seguiremos até que eso definitivamente sexa do seu legítimo propietario que é o povo. E con toda a conservación do ben inmoble, de inmoble, con todas as garantías tamén. Entón, nada, eu agora cedo-lle a palabra a Abel e despois se cambiamos, por favor, un coloquio ou preguntas o que vos consideredes. Moitísimas gracias. En primeiro lugar, as miñas disculpas por este retraso, que tuve un problema familiar e non contaba chegar tan tarde, non me costume miña que retrasaba nos actos, pero esta vez non pude ser de outra maneira. Pero, bueno, estábades en boas mans, que Mercedes conoce moi ben a problemática e, por lo tanto, simplemente dar unhas pinceladas en canto a cuestión político-administrativa, e sobre todo para ter argumentos,
para defender que a terraza sexa un ben público para disfrute da cidade. E temos que ter claro que a terraza é pública neste momento. E vou explicar por qué. O 20 de xullo do 1922, o Estado concedeu a unha familia de Sada un dereito nesa superficie que daquela non esquezamos que estaba metida no mar, aí estaba a playa, e entonces pediron un cachiño de area para instalar un edificio e así di a concesión do dominio público para venta de refrescos. ¿Vale? Bien, o señor que recibiu esa concesión administrativa tuvo unha idea genial que é dignificar a Praia de Sada e traer da Coruña un edificio que estaba en ruínas na Coruña, que ninguén o quería, pero que este señor tuvo a visión de conservación e foi unha sorte e trouxe para Sada. Pero é un edificio que se trae para Sada para explotar, como se o fixeran de madeira aquí ou de calquer outro material, e é para unha explotación temporal. Iso non é propiedade, sempre foi propiedade do Estado, o terreno, pero estaba concedido. Bueno, coas directivas europeas produces determinadas modificacións nas leis de contratos e tamén na lei de costas e pon un tope á concesión para a ocupación dos terrenos, que son 75 anos. Veredes na tele que en todos os sitios, os chiringuitos, non sei que están fora da planación e hai que tiralos e tal igual. Bien, no caso da terraza, quedou incorporado porque se fixo un rexeo grande, por iso agora está no medio do paseo marítimo, pero os terreos siguen sendo de costas, a concesión era de costas, e caducou. Os actuais concesionarios, os herdeiros das persoas da persoa que foi concesionaria, reclamaron e dixeron, a ver, se podemos seguir, pero non é posible coa lei na man seguir. E entón, o Estado que fai? Pide informes ao Concello de Sada, o Concello de Sada emite informes e con total transparencia se levan a pleno, sorprendentemente vota a favor o goberno, cando digo goberno digo xa da maioría BNG e alternativa dos veciños, pero votan en contra PP e PSOE, é igual, non teñen maioría, da igual, pero é significativo que voten en contra dun informe que emite o Concello, no que simplemente lle preguntan, oiga, como está isto? E o Concello contesta isto, absolutamente correcto, que logo ler, pero hai que saberlo, porque senón parece como que parece como que aquí hai unha panda de comunistas que están para hacer as cosas aos demás, Claro. E o Concello di, non lles constaba, bueno, isto non ten maior importancia, non lles consta que os solicitantes fixeron subrogación, solicitaran esa autorización, pediron directamente ao Estado e, por tanto, o Concello non tiña conhecimento, simplemente o fan como Carlos Pino. Que en la acordo plenario del 30 de julio del 2015 se acordó solicitar la desafectación de los terrenos. Acordouse a facer a desafectación. E por que se pedía a desafectación no 2015? Pois por esa razón. Caducaba a concesión, desafectenos inmediatamente. Que el Plan General de Ordenación Municipal del Ayuntamiento de Sada, aprobado definitivamente en 2017, consta la terraza como un sistema de equipamiento sociocultural público. O plan que aprobou o goberno que agora está en Sada contemplou moi acertadamente que eso sexa un equipamento público. O plan é un plan a futuro. No futuro tiña que ser un equipamento público. Por lo tanto, esa cuestión está perfectamente delimitada e salvada. E
De acuerdo con el reglamento del 2006, que establece la ordenación de restaurantes y cafeterías, tal, que define como restaurantes son aquellos tal, bueno, alega o concello que aí, ademais das actividades para as que foi solicitada a concesión, hai outras que é restaurante. É mentira isto? Non é verdade? Pois isto é o que di o Consello. E isto foi algo público que se someteu a votación e cada un tuvo coñecemento e pudo votar por iso. De maneira que esa é a situación. A propiedade presentou un recurso de reposición. O recurso de reposición, isto sabémoslo porque, ademais, o noso parlamentario no Congreso presentou unha pregunta o día 15 de setembro de 2021 e preguntaba este é do Congreso dos Diputados, perdón, é de 15 de marzo de 2021, porque procuramos actuar na Xunta e no Estado, e pregunta se era firme a resolución dictada pola Dirección Xeral de Costas, en caso de haberse presentado o recurso, cual é el estado dese recurso, tal. E aquí contestanos que, efectivamente, o Estado contestou a solicitud que non era posible a prórroga e que estaba pendiente en aquel momento o recurso de reposición. O recurso de reposición, sabedes que en dereito administrativo é que alguén recibe, ou sea, a unha administración dicta unha resolución e o cidadano ten dereito a presentar un primeiro recurso protestativo de reposición diante desa administración para o que estime pertinente, vale? Eso presentou a propiedade e a tales horas está desestimado. Eso non é que teñamos constancia, pero conocendo os plazos que ten a lei, sabemos que está desestimado. Vamos a ver con toda certeza, porque está en trámite unha proposición non de lei no Parlamento, do Congreso dos Diputados, nun sentido parecido ao que se vai presentar no Parlamento de Galicia, pero no Parlamento do Estado a pedir que efectivamente indique se está resolto o asunto e inmediatamente que se poñen en contacto co Concello de Sara para proceder a facer o correspondiente convenio para a transmisión de ese ben ao Concello. Esta é a situación actual. Vale? Non diredes que está aberta a terraza, podía estar pechada. Tampouco é cuestión de meterse da xente que traballa en escola, non é ningún problema. Pero foi unha concesión administrativa que caducou. Non se lle está quitando nada a ninguén. A terraza estaba no suelo público. E sábese que cando se acaba a concesión, acabouse a concesión. Vou vos poñer un exemplo. O hotel de Sada é municipal. Está explotado por unha empresa, está en terreno municipal, pero en canto